Ola, no vídeo de hoxe imos ver como se conxuga o verbo semirregular medir. Comezamos! Hoxe imos conxugar o verbo semirregular medir. Porén, antes, recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila moi ben. A palabra que indica a acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. É moi doado. Pregúntolle a persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Pois quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo semirregular medir. Mais recorda que é moi importante que sen verbo non hai oración. Empezamos co modo indicativo. Presente de indicativo. Eu mido, ti mides, el, ela mide, nos medimos, vos medides, eles, elas miden. Fíxate que hai alternancia vocálica mi, me. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu medía, ti medías, el, ela medía, nos medíamos, vos mediades, eles, elas medían. Pretérito perfecto de indicativo. Eu medín, ti mediches, el, ela mediu, nos medimos, vos medistes, eles, elas mediron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu medira, ti mediras, el, ela medira, nos mediramos, vos medirades, eles, elas mediran. Futuro de indicativo. Eu medirei, ti medirás, el, ela medirá, nos mediremos, vos mediredes, eles, elas medirán. Futuro condicional de indicativo. Eu mediría, ti medirías, el, ela mediría, nos mediríamos, vos mediríades, eles, elas medirían. Imos agora co modo subxuntivo. Presente de subxuntivo. Eu mida, ti midas, el, ela mida, nos midamos, vos midades, eles, elas midan. Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu medise, ti medises, el, ela medise, nos medísemos, vos medísedes, eles, elas medisen. Futuro de subxuntivo e infinitivo conxugado. Eu medir, ti medires, el, ela medir, nos medirmos, vos medirdes,
eles, elas mediren. Modo imperativo. Mi de ti, medí de vos, outra vez con alternancia vocálica. Mi, me. Formas nominais. Son 3 as formas nominais. Infinitivo, medir, serundio, medindo, participio, medido. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para, así, facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe, na que consugamos o verbo semirregular medir. E agora tócache. Escribe as seguintes formas verbais de medir. Segunda persoa do plural do presente de subxuntivo. Terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo. E a primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo. Xa o sabes? Pois vexamos a solución. As respostas son: a segunda persoa do plural do presente de subxuntivo é midades. A terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo é medise. E por último, a primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo é medín. ¡Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.